Vale. Ola, chamome Martín, este é André e este é Santi. A ver, vamos facer outro experimento de tensión superficial como fixéramos a outra vez. Vamos coller dous vidros, ten aí Santi na man, atados cunha goma e cun extremo pegado e outro que está separado por un clavo. Vamos probalo con diferentes tamaños para ver que pasa. Como se Seguro. Resultado, a columna de líquido sube máis alto donde está máis pegado, pero ao ser un alfiler tan delgado, tamén sube máis no outro lado. Imos a facer pasar auga coloreada dun vaso a outro cun anaco de papel. 11. Despois de 10 horas, o líquido pasou dun vaso a outro grazas ao papel de cociña, que foi absorbendo ata pasar ao outro lado. Agora, como está nivelado, xa non pode pasar máis líquido. Vamos a teñir auga con tintes de cores. E vamos a esperar uns días a ver o que ocorre. Mirade como quedaron despois